Ola, imos comezar a resolver o examen de selectividade de xuño de 2007. Bueno, na convocatoria de 2007 quizás sexa, na miña opinión, dos anos que foron os exames máis diferentes ou quizás un pouquiño máis difíciles con respecto a outros anos. Entonces, bueno, no primeiro, por exemplo, é unha cousa que é fácil, pero que habitualmente non soen preguntar, que é o citoesqueleto. Entonces, nos dice, no citoplasma dunha célula eucariota, di os componentes do citoesqueleto indicando a composición química e a función de cada un deles. Entonces, logo che pregunta que é o citosol, cal é a súa composición, e bueno, entonces vamos a empezar dicindo que é o citoesqueleto. O citoesqueleto son as proteínas que están soltas no citoplasma da célula e que son microtúbulos e microfilamentos. Entonces, como componentes fundamentais deste citoesqueleto, pois vamos a ter. Dentro dos microfilamentos, destacan os microfilamentos de actina, que é unha proteína que vai estar, sobre todo, nos músculos e vai axudar xunto á miosina a contracción muscular. Pero os microtúbulos son máis frecuentes porque van a formar pois, o centrosoma, os centriolos, nas células animais, e tamén os cilios e os flaxelos. Entón, sobre todo, os elementos de citoesqueleto, os microtúbulos, forman os centriolos que van a axudar no reparto dos cromosomas e os cilios e os flaxelos que axudan na locomoción. Que é o citosol? O citosol é a disolución coloidal do citoplasma. Que significa isto? Que é unha mezcla de auga con moléculas disoltas e coloidal porque estas moléculas teñen elevado peso molecular. Chámase tamén hialoplasma. Cal é a súa composición? Pois auga e despois proteínas, glúcidos, pero sobre todo auga e proteínas e outras sales minerais ou moléculas que podan estar formando parte del. Pero sobre todo diríamos auga e proteínas, as proteínas que forman os microfilamentos e os microtúbulos do citoesqueleto. Explica o proceso metabólico da glucolise indicando a composto inicial de partida e o do remate. Que outros procesos metabólicos están relacionados a glucolise? Bueno, pois a glucolise é o catabolismo da glucosa. Sucede no citoplasma, comeza ca glucosa e remata co ácido pirúvico ou piruvato. Entonces, o composto inicial é a glucosa e ao final o piruvato máis o ATP e o NADH que se libera co enzima reducido na glucolise. Relacionados con este proceso, pois podemos ter a fermentación, cando o ácido pirúvico no citoplasma degradado e transformado noutro composto orgánico, este catabolismo non é completo, é parcial, é a fermentación. Ou que o ácido pirúvico entre na mitocondria, se transforma en acetilcoenzima A e despois siga o acetil, o ciclo de Krebs, a cadea respiratoria e a fosforilación oxidativa. Pasamos agora ao seguinte bloque. Entón, tendes aí, fórmula xeral dun aminoácido e indicar a propiedade máis importante, formulalo e unir tres aminoácidos. Bueno, para formular un aminoácido, sempre vos decía, por favor, ponde un carbono e 4 rayas, 4 enlaces. Se facedes eso, nunca vos vades a confundir. Un carbono, 4 enlaces. A esquerda, o grupo amino, NH2, e a dereita, o grupo ácido. E despois pondes, arriba ou abaixo, onde cairades, un radical e un hidróxeno. Un aminoácido ten, obligatoriamente, o grupo amino, o grupo ácido, un radical e un hidróxeno. Podedes polos como queirades. Eu vos lo digo así porque para formular un enlace peptídico é mellor que poñades os componentes tal e como é a palabra aminoácido, o grupo amino á esquerda e o grupo ácido á dereita. Como vos manda unir varios aminoácidos, pondes outro ao lado. Se no primeiro pusestedes o radical arriba, no segundo pondes abaixo. Lembrade que os radicales hai que alternalos. E para formar o enlace peptídico reacciona o H do grupo ácido co un hidróxeno do grupo amino e forman auga. E se une o carbono do ácido o nitróxeno do grupo amino. Ese é o enlace peptídico, que é un enlace moi estable e que por aí non se vai a doblar a cadena polipeptídica. Que tipo de enlace? Xa dixemos que era o enlace peptídico, que é un enlace de tipo covalente. Que outros tipos de enlace manteñen estables as estruturas das cadenas polipeptídicas? Bueno, pois, cando se dobla a estrutura primaria, se mantén doblada por pontes de hidróxeno na estrutura secundaria. Se isto se plega máis, na estrutura terciaria pode haber
pontes de sulfuro, atracciones electrostáticas, de novo pontes de hidróxeno, e se isto se plega máis todavía na estrutura cuaternaria, enlaces débiles. Ahora ven unha cuestión que quizás era máis difícil de todas, é unha cuestión que non é normal que a pregunte. Preguntan que se tuvésemos un microscopio óptico, con que obxectivos de 4, de 10, de 40 ou de 100, poderíamos ver as seguintes estructuras. Entonces, vos dice, virus da gripe. Bueno, o virus da gripe non o poderíamos ver con un microscopio óptico, como tampouco poderíamos ver o ribosoma, nin tampouco poderíamos ver a grana do cloroplasto. Despois, pois un linfocito si o podemos ver, unha mitocondria tamén a podemos ver, o resto si se podería ver. Con que obxectivos? Bueno, pois a ver, o normal é que se pos o de 100, que podes ver todos, porque o máis grande. Pero que pasa? Que a veces hai outras estructuras que as podes ver con obxectivos máis pequenos. Pois, por exemplo, o mofo do pan, pois o podes ver desde o obxectivo 4. O grande polen, pois tamén o núcleo podemos ver desde o 10. E despois os cromosomas, as bacterias intestinais desde o 40. Entón, esta non é unha pregunta habitual para que nos fagan agora. Explica brevemente, isto sí, como se produce o fluxo de información xenética dun organismo. Entón, o ADN pondes unha flecha sobre si mesmo porque é a replicación, pode convertirse en ARN, iso chamase transcripción, e despois o ARN en proteínas chamase traducción. Ademais, engadir que a replicación e a transcripción é no núcleo, que pode haber a transcripción inversa e que a traducción é no citoplasma. Isto sí que é moi importante, poden preguntar fluxo de información xenética, o dogma da bioloxía molecular. Preguntei un montón de veces. Di en que consiste cada un dos procesos biolóxicos implicados nese fluxo. Pois só é decir en que consiste a replicación. Cando o ADN se duplica, cando se fan copias do ADN. Isto faise no núcleo, e participaban un montón de enzimas, que non hai que decirlo ahora, pero bueno, o lo repaso. Topoisomerasas, helicasas, ADN polimerasa 3, ADN polimerasa 1, ADN ligasas. O máis importante da replicación era decir que era semiconservativa. Que é a transcripción? A transcripción é cando sintetizamos a ARN no núcleo a partir dun xen, a partir do ADN. Aí participaba a proteína sigma recoñecendo o principio do xen e logo transcribían a ARN polimerasa. Esta era máis sinxela, non? E despois a traducción, que é a síntese de proteínas e que ten lugar no citoplasma, nos ribosomas. E aquí, pois, era bastante complexa, tiñamos, se lembrades, a activación dos ARNT, e despois a iniciación, a elongación e a terminación. Como só tendes que decir en que consiste, pois, mellor. Que son os lisosomas? Que función teñen na célula? Como se forman? E que é un lisosoma primario e un lisosoma secundario? Bueno, os lisosomas están só na célula animal e son vacuolas digestivas. Entón, nestas vacuolas, no interior, hai unhas enzimas moi agresivas que son capaces de destruir residuos da propia célula ou que veñan do exterior. Estas enzimas son, sobre todo, a fosfatasa ácida. Un lisosoma se orixina como unha vesícula de secreción do aparello de Golgi. Entón, cando o retículo endoplasmático fabrica as proteínas, que son as enzimas, pasan ao aparello de Golgi e quedan dentro dunha vesícula de secreción. En vez de sair fora da célula, queda o lisosoma pois con esas proteínas no seu interior. Un lisosoma primario é ese lisosoma, un lisosoma cas enzimas dentro. Cando ese lisosoma está dixerindo unha molécula extraña que ven do exterior ou un residuo da célula, no momento en que se fusiona con esa molécula e a vai a destruir, é un lisosoma secundario. Entón, non pensedes que é unha cousa rara eso de lisosomas primarios ou secundarios, non. Chamamos de lisosoma primario ou lisosoma que non está comendo nada, que está cas enzimas, e un lisosoma secundario cando está fusionado ca molécula residuo de la célula, que sería autofagia, ou molécula que ven do exterior, que sería heterofagia. Ahora tendes un problema que se trata de un fenotipo intermedio. Entonces vos dice dos cornos curtos, no gando o corno curto e a cor de pelaxe pode ser vermella, blanca ou ruán. Ruán é un fenotipo intermedio que mezcla do vermello e do blanco.
A partir de varios cruces se obtiveron os seguintes datos. Vermello, cruce vermello, todos vermellos. Blanco, cruce blanco, todos blancos. Vermello con blanco, todos ruans. Ruan con ruan, todo esto. Entonces vos dice, como se hereda a cor da pelaxe? Cales son os xenotipos dos pais? Bueno, como se hereda a cor da pelaxe? Si che dice que é un fenotipo intermedio, entonces xa sabes que é un tipo de herencia autosómica que, ademais, o heterocigoto manifesta un fenotipo mezcla dos homocigotos. Polo tanto, cando tomedes os datos, poríades vermella a grande, blanca a prima, tamén con mayúsculas. E cando tes a grande a prima, pois ese sería o ruán. É moi fácil, polos xenotipos dos pais e dos descendentes en cada cruce. Eu penso que non ten ninguna dificultade. A grande, cruce a prima, serán todos a grande a prima. Que é o caso de cando cruzas vermello con blanco, todos ruáns. Si tú cruzas vermello con vermello, a grande cruzado con a grande, pois todos vermellos. A prima con a prima, lo cruzas con a prima, pois todos a prima, todos blancos. Entón é bastante sinxelo. Non é herencia dominante, herencia intermedia, é moi fácil. Pasamos ao de setembro. No de setembro tendes unha folla xunta cun ácido nucleico. Entón vamos a mirar a molécula que ácido nucleico é. Bueno, nun primeiro momento, algunha persoa pode complicarse, pero, a ver, se tes dúas cadeas, se só hai dous ácidos nucleicos, ou é ADN ou é RN. Se tes dúas cadeas non pode haber dúbidas, ten que ser o ADN. Se, ademais, vos fixades nos azúcares, se vos fixades nos pentosas, vedes que ten un H aí abaixo no carbono 2, se lembrades, na ribosa había OH, e na desoxirribosa había H, polo tanto é unha desoxirribosa. Entón temos aquí, fixadevos, as bases nitroxenadas, aquí hai dous enlaces, polo tanto isto ten que ser a adenina, isto a timina. Aquí tes tres, pois será a guanina e a citosina. Volves ter dous, adenina e timina. Aquí volves ter tres, pois guanina e citosina. Por que sei que esta é a guanina? Porque é unha base púrica, é a máis grande. Por que sei que aquí teño dous enlaces que esta é a adenina? Por a mesma razón, a adenina é púrica. Entón, bueno, temos aquí 4 nucleótidos en cada cadena, 1, 2, 3, 4. E agora vamos a ver que nos preguntan. Entón, nos dice, indica os componentes que se atopan nas moléculas e di que ácido nucleico se trata. Bueno, é o ADN, os componentes son os nucleótidos. E que temos? Pois fósforo, desoxirribosa e bases nitroxenadas, adenina, guanina, citosina. Di que tipos de enlaces se establecen entre os distintos componentes. Bueno, di que razón esa resposta. Entón, es que o que eu vos dixe, decir que eran dúas cadeas de nucleótidos, por eso é ADN, que ademais son antiparalelas, que están as bases nitroxenadas no medio, unidas por pontes de hidróxeno, que son complementarias. Que tipos de enlaces se establecen entre os distintos componentes? Que enlace é o que une nucleótidos? Pois o que une nucleótidos, este que tedes aquí, son enlaces fosfodiéster. Son enlaces éster entre los fósforos, fósforo, diéster. Que máis? Pois nos pregunta, cantos tipos de ácidos nucleicos coñeces e que diferencia existe entre eles en canto a súa composición química, estrutura e función? Pois é que poñades un pouco as diferencias entre o ADN e o ARN. Entón, cantos coñeces? Pois eles dous. Entón, que diferencias hai na composición química? Que o ARN non ten desoxirribosa, ten ribosa. Que non ten timina, ten uracilo. En canto a estructura, que o ADN é unha doble hélice, que o ARN é monocatenario. En canto a función, o ADN é replicación e transcripción e o ARN é traducción. De feito, podedes explicar que os ARN son tres. Mensaxeiro copia a mensaxe do xen e o que ten a secuencia, o que sabe a secuencia para codificar a proteína. O transferente é o que leva os aminoácidos ata o lugar onde encaixa o codón e o anticodón e o aminoácido incorpórase á proteína e o ribosómico forma os ribosomas. Explica, segundo o experimento de Mensen Solistal, a teoría semiconservativa da replicación. Bueno, pois, Mensen Solistal demostraron que cando o ADN se vai a duplicar, o ADN ábrese, porque as topoisomerasas o desenroscan,
e as helicasas rompen as pontes de hidróxeno, esa horquilla de replicación, as cadeas do ADN sirven de molde para que copiando da cadea antigua se forme unha nova. Por eso é semiconservativo. Cada novo ADN ten unha cadea antigua e unha de nova formación. Como se poden obter sustancias beneficiosas para o home, por exemplo, insulina, mediante enxeñería xenética? Bueno, pues imagínome que todos sabedes que manipulando os plásmidos, manipulando o ADN bacteriano, entonces se fan cambios na secuencia dese ADN imitando o xen humano para que esas bacterias podan sintetizar insulina. Explica que un linfocito B ten inmunoglobulina e macrófago e que é autoinmunidade. A ver, linfocito B é un glóbulo blanco que cando recoñece a presencia dun antíxeno fabrica anticorpos. Linfocito T é un glóbulo blanco que o que fai é recoñecer células extrañas e de unirse a elas e destruílas. Inmunoglobulina é un anticorpo, unha proteína específica fabricada polos linfocitos B ante a presencia dun antíxeno. Macrófago é un glóbulo blanco que o que fai é fagocitar, digerir moléculas grandes. Tamén ten unha función defensiva. Que a autoinmunidade? Pois é un fallo do sistema inmunitario. É cando o noso sistema inmunitario pois actúa de xeito equivocado, porque está identificando moléculas ou sustancias do noso corpo como se foran antíxenos. Entón, o que fai é destruílas. Existen enfermedades autoinmunes como a esclerosis múltiple ou a psoriase. En que tipos de células dun organismo ocorren a mitose e a meiose? Indica as diferencias entre as células nai e fillas en cada un dos casos. E significado biolóxico de mitose e meiose. Esta cuestión pareceme moi importante. Mirade, a mitose é cando unha célula se divide da dúas células fillas iguais a elas. A mitose poden sufrir as células somáticas. A meiose é cando formamos os gametos e só a van a sufrir as células nais de gametos, é dicir, as células das gónadas, as células dos ovarios e dos testículos, son as que sufren meiose. Cuidado, non digades que a meiose a sufren os gametos, porque está mal. Os gametos obtéñense na meiose. Quen sufre meiose son as células das gónadas. Que diferencias hai entre as células nai e fillas en cada un dos casos? Pois que a mitose son as células fillas iguais que as nais, mentras que na meiose as células fillas son haploides e a nai é diploide, teñen a mitad dos cromosomas. A mitose, que significado biolóxico ten? Importantísima no desenvolvemento embrionario. A través de divisións mitóticas formanse todo o embrión. E tamén pois, para regenerar tecidos e para o crecemento. Na meiose é xenerar variabilidade xenética, porque gracias á meiose formamos gametos e non formamos dous gametos iguais. Eso xenera variabilidade xenética. Dos procesos seguintes, sinala en que lugar da célula ocurren e indica brevemente en que consiste. Ciclo de Krebs. En que lugar da célula sucede o ciclo de Krebs? Bueno, pois o ciclo de Krebs sucede na mitocondria, na matriz mitocondrial. E di que digamos brevemente en que consiste. O ciclo de Krebs é cando o acetilcoenzima A, que provén de diferentes catabolismos, vai se unir ao sal acético e forma ácido cítrico. A intención é que se descarbosile, que se perdan os carbonos de acetilcoenzima A. Ten lugar dúas descarbosilacións e se libera ademais NADH e FADH e rexenérase o sal acético. Digamos que eu cando vos explicaba isto na clase vos decía, o ciclo de Krebs o que fai é como engañar o acetil. O sal acético dille, ben, vai aquí moi ben, te vou a recibir, formo ácido cítrico, pero realmente o que queremos é desfacernos dos dous carbóns que ten o acetilcoenzima A mediante dúas descarbosilacións. No caso da glicólise, que onde sucede? No citoplasma, que pois, é o catabolismo da glucosa, dende glucosa a ácido pirúvico. Na traducción, síntesis de proteínas, nos ribosomas e no citoplasma. Poden ser nos ribosomas que están adheridos ao retículo ou que están libres. Cando unha proteína se forma nos ribosomas que están libres é porque vai quedar dentro da célula, sería unha proteína intracelular. Cando se forma nos ribosomas que están pegados ao retículo é unha proteína de secreción. E a fotosíntese sucede no cloroplasto. A fase luminosa na membrana interna e a fase oscura dentro, no estroma. Na fotosíntese, cal é o obxectivo? Fabricar alimento, fabricar materia orgánica. Entonces, as plantas fabrican alimento empregando o dióxido de carbono, a auga, a enerxía luminosa, as sales minerais e obteñen alimento e oxígeno.
Gliconeoxénese é cando se forma glucosa dentro do anabolismo heterótrofo. É cando nos podemos rexenerar glucosa pois dentro do ácido pirídico desde acetilcoenzimado. É unha ruta de nutrición heterótrofa. Temos aquí outro problema de xenética co que rematamos este saber 2007. Aquí, as plantas de chícharo dos caracteres típicos estudiados por Mendel, vos dice que é unha liña pura de sementes amarillas con outra tamén de semillas verdes e que na F1 todos son amarelos. Curiosamente, só estudia un gen, o acorda semente. Por que na F1 non aparece fenotipo intermedio dos pais? Bueno, pois porque o carácter dominante. Cando Mendel cruzou amarelo e verde e todos lle deron amarelos, era porque ese carácter era herencia autosómica, pero dominante. Entón, había un carácter que quedaba enmascarado, que lle chamou recesivo. E con eso anunciou a primeira lei de Mendel, e chamou lei da uniformidade F1. Cando se cruzan dúas razas puras, a F1 é uniforme e ten o carácter dominante. Indica os xenotipos parentais da F1. Pois se tes a grande con a pequena, a F1 é a grande a pequena. No caso de que se cruzaran individuos da F1, pois tes que cruzar a grande a pequena con a grande e vas a obter un 25%, un cuarto a grande, 2 cuartos a grande a pequena, un 50% e un 25% a pequena, que sería en xenotipos. Un cuarto homocigoto dominante a grande e o fenotipo sería amarelo, un cuarto homocigoto recesivo a pequena, o fenotipo sería verde, e 2 cuartos heterocigoto dominante e o fenotipo sería amarelo. Un problema moi fácil. Con isto remato este exame. Seguimos o próximo día con outro distinto.